A nosa idade xa temos claro que a violencia de xénero pode aparecer de forma moi explícita. Acoso sexual, agresións, violacións individuais ou en grupo, abusos ou tocamentos que non consentimos. Todo isto é delito. Nós xa nacemos cun selfie debaixo do brazo, somos expertas. Pero a rede non te importas. Non hai nada totalmente privado. Somos a xeración do ciberbullying. A nosa idade a violencia de xénero aparece de forma moi sutil. Ao principio todo é maravilloso. Estamos emocionadas. Coñecemos a un rapaz que nos gusta moreas, pero pouco a pouco comeza un inferno invisible. Quizás empeces a facer sexting. Pode ser divertido. Probas. E co tempo ese rapaz convértese na túa parella. Sen que te des conta, empeza a xulgar a túa roupa, publicacións, fotos, e mesmo a túa familia e amigos. Pouco a pouco vai illando de todas esas persoas da túa vida, cas que sempre estabas a rir e a pasalo xenial. Mesmo parece que xa non entende que un non é non, e ti deixas de dicilo. O teu teléfono transfórmase nunha cadea. Molestas e se non lle contestas as mensaxes un momento, non queres broncas. Así que estás sempre pendente do móvil. Se saes por aí, pola túa conta, empeza a mostrarse pasivo-agresivo. Bótote de menos, quérote moito. Con quen estás? Cada vez son máis as cousas que deixas de facer para non amolalo. Ao final, contrólate. Ti, por medo, deixaste controlar. Chega un momento que sabe todo o que faz. Onde estás e con quen. E mesmo aparece de repente coa xustificación de que che quere dar unha sorpresa. Unha sorpresa? Faiche stalking. Perséguete e acósate de forma obsesiva. Non es parva. Pronto vaste dando conta dos celos, do maltrato. Queres deixar a relación? El vai tentar 10.000 cousas para que non saias do seu control. Estou fatal. Son capaz de calquera cousa. Igual, faiches extorsión. E chantaxéate cas túas fotos e vídeos. Ou mesmo os pasa directamente os seus colegas para que se mofen de ti e o aplaudan. Mentres atenta contra a túa imaxe e intimidade, segues a sufrir. Todo isto é delito. Quérete, contalle os teus, a túa familia ou no instituto. Eu si te creo. Non estás só.